Cando ela imaginaba a súa vida, como sería o seu futuro, ela imaginaba o seu futuro lendo e escribindo, e dando clase de literatura. Sempre, ese era o seu ideal. Así que, cando rematou Magisterio, ela o que fixo foi vir para Monforte para preparar as oposicións para a enseñanza e ao mesmo tempo daba clase nunha academia e tamén clases particulares. Pero, bueno, a vida a veces sorpréndenos, levamos a Loli de Monforte para Vigo. En Vigo, ela tiña claro que se dedicase ao que se dedicase, iba a se dedicar a algo relacionado con libros. Por iso montou unha librería onde, ademais de libros, pois tamén metía xornais, revistas, etc. Bueno, ali estaba ben, pero unha nova volta da vida fixo que atopase traballo e rematase traballando na sanidade pública, onde os atopa no Hospital Meixoeiro de Vigo. Pero, traballando no hospital, nos pensamos, pois, entón, alonxouse o seu camiño, pois, traballando no hospital, e cando decidiu publicar as súas obras. A primeira, Os nomes de Val, que para quen non a lera, recomendo vivamente, porque, de verdade, vades empezar e non a vades poder deixar en algún momento, e ahora mesmo na vida. Eu vexo, non sei, que se hai un fío conductor na tua vida é a tua paixón, o teu amor polos libros, pola literatura, por ler e por escribir. Gustaríame saber cando comezaches, cando comezou ese amor pola lectura e tamén pola escritura. Ai, pobreza, tamén, casi que sí. Bueno, antes de nada, como día miña nai, que é de ben nacido ser agradecido, quero, se nos conocemos tempo, quero dar as grazas a toda esta xente que está aquí maravillosa, xa os días que está, aos veciños todos, en especial aos onde viviu casi a mellor parte da súa vida, o barrio da Estación, a Ponte da Virxen, e todos os veciños que creo que están por aí tamén, como non, os veciños de Correo que están aquí en primeira plana, a familia da miña irmá, primos, toda a familia, aos amigos que son algúns, son familia, son irmãos, a miña nai, que está con 92 anos como unha flor, está como unha flor, mellor que a mí, tamén con o meu pai, que non está, que marchou hai pouco. Entón, pois nada, moitas grazas de verdad a todos, o que son, grazas a vos. E agora vamos ao lío, non? Pois eu, a verdade é que, si penso, non teño conciencia de en que momento empecé a ler. Hai unha anécdota que contolle verídica, é certo. Eu creo que o que me chegou á literatura foron as novelas de Torín Pillado. O meu irmán, que lle gustaba, mira, que cae en Milán, gustaballe de Marcial a Fuentes de Cañía. Entón, decíame que se iba ao carrito da estación, a mercar o meu quería comprar unha telenovela. Claro, unha telenovela daquela non sabía moi ben, pero entendemos, quer dicir que calquer punto é bom para chegarnos a ele. E a partir de aí, é que recordo ver sempre, recordo que nada, que eu dormín ca miña nai ata que estou contando moitas cousas personais da miña vida. Hasta que foi maior con o galo, porque éramos 4 irmãos e non había sitio para todos, entón dormía con el. E lembro que pola noite, que lle leía as obras de Miguel Hernández, que encantaba la Nana de la Cebolla, e a Becker. Entón, desde que teño conciencia, li e escribí, porque escribir para mí era, a ver, me encanta a xente, son sociales, desde moi sociales, pero hai unha parte de mí que necesito, pois, como recollerme, volver a mí, bueno, a escrita é unha maneira de conectar contigo, de verdade crear o que tienes por dentro. Hai nada de escribir, non sei se sí, contestáchesme, pero gustaríame saber cando exactamente comezaste a escribir. Antes de publicar, moito antes, non? Comecei de nena. De nena eu teño, ainda hai pouco que estuve revolvendo pola casa, hai cousas con 7 anos que estaban
con 9 anos escribiu muitísimo, pero era algo íntimo, algo privado, algo que non só me pertencía a mí, e aparte que non había interese ningún. De adulta, pues, seguí escribindo, relatos curtos. Como cheguei a publicar? Queres dicir? Claro, como chegaches a publicar? Pois cheguei a publicar porque, bueno, nunha época da miña vida un problema grave de saúde, que o pasei ben, e claro, son momentos que te planteas, diste, a ver, hai algo que queda pendente, se non o fago agora, non o vou a facer nunca máis, este é o momento, ou sí ou non, intenteino e aquí está. Por que me presentei a ganadería? Por o mesmo, a ver, a idade que teño non vou esperar 100 anos máis, non. Entón, pois foi unha sorpresa, foi un milagro maravilloso o premio, e ainda estou disfrutando. E afortunadamente que te presentaches ao premio, porque así nos podemos disfrutar desta magnífica obra así de claro. Pero agora que me estás contando isto, eu teño unha sospeita. Cando comenzaches realmente a escribir Nairía? Pois mira, Nairía comecei a escribilo hai preto de 20 anos. Había anos, sí. De feito, despois de publicar Os nomes de bar, cando xa estaba todo máis tranquilo, xa pasaron as presentacións, pois atopei unha casualidade, que de verdade que a vida a veces son casualidades. Entón, atopei por nada un borrador, unhas páxinas. E houve unha cousa en concreto que me emocionou. Eu creo que nese momento sabía que tiña que escribir. Me escribiu por mí, era como, non sei, eu vía como unha débeda, non? A miña profesionalidade, que aí centos e centos de entón, pois, nada, foi unha liberación. Cando rematei, outro día me preguntaba o escritor si escribir era un pacto moi doloroso, el dicía que era horrible, que o pasaba fatal, eu nunca o paso mal, disfruto muchísimo, e isto foi moi liberador escribir. Pois, imos entrar, entón, en Nairía, e penso que xa vai nos a contar cousas moi interesantes. Gracias a todos por estar aquí. Eu, unha cousa, antes de empezar a miña intervención, agradecer a vosa presenza aquí a todos. Teño unha, dice Loli que non lle costa nada publicar ese nome, pero sorprendeu-me moito cando me chamou a primeira vez, informándome de que publicar un libro que iba a presentar en Correo. Eu dixenlle que eu non tiña moito tempo, e dixenlle non me comprometo a nada, porque non tiña un libro. Son moi lento, e dicen, isto lese nunha tarde. Bueno, a mí levoume casi 15 días, porque vou moi despaciño, máis cando tiña que falar de. Pero o que me chama a atención xa en Nomes de Val, e agora reafirmo en Nairía, que isto non é unha broma. A cantidad de personaxes que hai aquí, a coherencia interna que teñen estas obras, en Nairía parece aparentemente sinxela, nada deso, é unha obra moi complexa, con moitos personaxes, con moita psicología detrás, e facer encarrar todo iso non é fácil, é que hai moito traballo. É dicir, esta muller que é realmente unha traballadora infatigable, así de claro. Hai que ter, para ser un bom escritor hai que ter unha disciplina que esta muller ten, porque eu sería incapaz, nin de lexos, Indelexo sería capaz de, xa non me dá a cabeza, para facer que todos eses personaxes que realmente que esta trama tan intrincada. Bueno, e agora, para non cansarvos, espero que nadie se levante, porque vou falar máis do aspecto formal. Vou falar un poquinho da estrutura da obra. Entonces, un aspecto destacado na estrutura da obra son as diferentes voces narrativas. Os 6 episodios en que se divide van dun narrador omnisciente que o sabe todo sobre os personaxes e que nos los presenta no primeiro capítulo, o de Ricardo, e vai a unha primeira persona que ten especial relevancia xa no segundo capítulo, o de Lía Nai. Pero non se trata de monólogos ao uso, xa que son os propios personaxes, a través dos seus diálogos, os que nos dan unha información precisa
é fundamental para entender os seus sentimentos, as súas reaccións, a súa vida, en definitiva. E hai un diálogo que se converte no fío conductor da obra. O diálogo de Elía con Ricardo, o gran amor ausente, que se fai máis intenso a medida que medran os embates, os sinsabores, as desgrazas cotiás. Este diálogo vai ser retomado por Ricardo, xa no mesmo final da obra, para ofrecernos a súa testemunha máis íntima. Outra función non menos importante desta variedade de voces narrativas é a de proporcionarnos diferentes enfoques dunha mesma realidade. Poñamos como exemplo a Manolo, marido de Elía durante 40 anos. Unha historia de humillación e desprezo que non se limita á súa muller, senón que se estende aos seus propios fillos. Algo que multiplica o sufrimento da súa nai Lía. Así, cando el quere voltar con Lía a casa a pé unha noite invernal e xélida, con ela totalmente afiebrada, dille a cuñada: "Que dis, cuñado? Non ves como está?" Ou anos despois, nunha mata, cando Manolo se enfrenta ao seu propio fillo: "Acouta, Manolo, carallo, que non fai falta por ser así. Se estábamos de todos de broma, que siga sempre", lle di o matachín ante a reacción exagerada de que tiña o pai co seu propio fillo. No, ou xa, dun xeito máis dramático, a intervención salvadora de Dona Simple que impide que combate a golpes outra vez o seu propio fillo. "Animal, así te sirva de veneno a túa mala hostia." Manolo queda retratado en sí máis polas súas sancións que pola opinión do narrador ou mesmo da súa muller. A mirada do narrador asemella así un bisturí que abre en canal os personaxes e permite que se expresen con total libertade. Hai tamén un erotismo latente que percorre toda a obra e que se manifesta coa voz dos mesmos personaxes. Para seguir con Manolo, cando marcha para a Suíza acompañado pola súa prima. A partir daquele día soñou con possuír, desvirgada e saciarse das súas carnes novas. E o erotismo ás veces tenro, outras descarnado, como a primeira noite de bodas de Lía, e outras brutal, como o caso de Secundino, pero sempre como experiencia vívida dos seus propios personaxes, que nos trasladan as súas emocións a bocajarro. E isto vai, porque xa hai aquí algún proceso de galego, a queimarroto, así que é o máis forte. Son sen intermediarios. Aí é onde, como lector, como lectora, quedas atrapado, revivindo as túas propias angustias, ou medos, ou desexos. Aí quedamos envoltos na maxia literaria desta obra. E agora teñoche que preguntar que citas lugares moi coñecidos. A min, Coutelo, o Xunto de Torreo, o Alto da Moá, que a min tócame moi cerca, porque vivo de San Clodio, é un lugar emblemático, por certo, para os ciclistas. Monforte, ahora xa sen pseudónimo, como ocurría en Nomes Veral, o Morín, o Instituto, a Neva Monfortina. Eu quixera que o que buscache ou sabíache de xeito natural? O de citar estes lugares coñecidos. Agora piden as clases de mecenografía de porque algún de nós acudimos, non, por exemplo. Sí, non? Claro, eso é buscado, a ver, na outra novela, como escribís, Monforte aparecía como Mosano, e en esta, Corbero, aparece como Coutelo. A ver, sabe naturalmente, ademais, nesta novela é un pouco esa historia vital miña, non? En ese sentido, os sitios, os espazos onde estive, non? Torreo, Monforte, Compostela, etc. Aí acaban as similitudes, o resto todo é absolutamente, os personaxes son invitados, non hai un publicado, nin simple, nin... Na Ilía non hai unha, hai centros de Nailías, quero dicir que é como un prototipo que representa a tantas mulleres de non só daquela xeración, nin da miña xeración, sino de hoxe en día, mulleres que se teñen que enfrontar a todo e como sexa, non? E non é que sexan heroínas, non, é que non te queda máis remedio, deben sacar adiante pois a casa, os fillos, a familia, etc. Entón, certo é que o espazo físico sí que se corresponde unha realidade persoal,
pero fora dai, pois, os personaxes todos son absolutamente ficticios, son inventados. Certo é que, claro, cando escribes, volcas o que es ti, a tua vida, as túas experiencias e as túas inquietudes, o que es ti. Entonces, claro, lógicamente estou reflectida na obra, por suposto. Xa estivo a falar de escritura, eu vou falar máis do tema do contido. Na Ilía, esta obra é unha historia de historias. É a historia de Ilía, dunha muller valente, amorosa, sabia, con esa sabiduría que dá a experiencia, a vida, non a sabiduría, neste caso, os libros. Sobre todo nai, pero nai en sentido amplo, dos seus fillos, dos netos e de todo aquel que a necesita. Pero ademais é a historia de moitos outros personaxes. Por exemplo, é a historia de Candela, é a historia de Sara, é a historia de Ricardo, é a historia de Antón, é a historia da súa neta, de Dana, de Xulia, etc. Todos estes personaxes realmente teñen o seu sentido pola súa relación con Ilía. Ilía é o fío conductor. Todos eles, de alguna maneira, están relacionados, digamos, Ilía é o núcleo, e de alguna maneira todos eles están relacionados con ela, con Ilía. Eu lendo críticas a esta obra acordeime porque moitos comentarios van no senso de que é unha historia de mulleres. Eu, sen embargo, non sei que pensas, Loli, eu non percibo como unha historia de mulleres, eu percibo esta historia como a historia de personas as que a vida poñen en distintas situacións, pero non historia de mulleres, porque, de feito, se ven na Ilía é o personaxe fundamental, o fío conductor da novela, ten un espello, un alter ego que é Ricardo, ten case a mesma importancia. De feito, ela, a novela, a estructura da novela, nela, na Ilía, desvela toda a historia, desvela ya justamente a Ricardo. Entón, a pregunta que eu che quería facer é, ti quixeche facer, o que agora parece que tanto se estila, unha historia de mulleres, ou unha historia de Eu estou completamente de acordo contigo, unha historia de persoas, ademais hai homens, mulleres, pero distintamente. O que sí é certo que hai moitas mulleres, porque de algún xeito sí é certo que bueno, que as mulleres teñen unha maneira de enfrontarse ás cousas diferente. Quero dicir, son como máis resilientes en ese sentido, pero por suposto non é unha historia de mulleres e de persoas que ademais eu creo que a novela non é esperanzadora, é unha novela positiva, porque a pesar de todos os problemas que teñen, porque casi todos teñen infancias moi duras, moi complicadas, pero non se quedan aí, non, dicen eu, vale, estou aquí, pero eu quero sair daqui, quero buscar a miña propia vida, quero ser feliz. Entón, eso é indistintamente homes e mulleres. Por suposto, o que quero transmitir, realmente cando escribes non queres transmitir nada porque escribes para ti, non? Isto é un acto, non sei se se escoita, é un acto íntimo, privado, entón non estás pensando no que vai a ver, nunca pensas niso, entón non queres transmitir nada, si é certo, despois, cando tíoles, cando che chegan os comentarios da xente, cando te das conta de moitas cousas, unha delas é iso. Alguén, ainda hai pouco me comentou que había moitas historias tristes e que era unha novela dura, pero que a vida é dura. A ver, a vida é maravillosa, ten cousas maravillosas, ten cousas malas e ten cousas horribles. Non é tanto como sexa a vida, senón como a persoa, eso é mi marido, oye, se moito, pero que a verdade é como tú, os problemas que che veñen, os atrancos que che manda a vida, como ti os encontras. E todos os personaxes, creo, teñen unha maneira moi, bueno, casi todos, teñen unha maneira como moi positiva e moi loitadora, de tirar para adiante. Bueno, casi
me acabas de contestar a seguinte pregunta. Ia dicir que a xente que leu a obra e a que non a leses, pero que seguro que haides ler, pois ides pasar por todos os estados desta obra, ides sentir todo tipo de emocións e sentimentos, ides sentir amor, pero tamén desengaño, tamén desesperación, tamén rabia, tamén odio, mesmo desexo de asesinar a alguén, tamén ides sentir o injusta que moitas veces é a vida. Pero eu, se me tivese que quedar con algo, acaba de dicir a Loli, quedaríame coa sensación que me deu de que trata esta obra. Trata de superación e fundamentalmente de amor. Porque, mirade, na Iria non me queren de quedarse no rancor. Tampouco, en ningún momento tenten pozoñar os seus fillos, para nada. Na Iria é justamente é amor, é superación, é sabedoría, e nai con mayúsculas. Eu pensaba tamén, que eu quería preguntar, que ademais esta obra transmite unha mensaxe moi positiva. E a mensaxe que transmite é que a vida pode nos poñer a calquera dos que estamos, sexamos homes ou mulleres, na peor das circunstancias posibles. En circunstancias nas que mesmo, nalgún momento, quixéramos non ter nacido. Pero a cuestión é a seguinte, en isto eu penso sempre nunha frase do filósofo de Friedrich Nietzsche que di que se atopamos o porqué, atopamos o como, é dicir, mesmo na peor das situacións, se nos atopamos un sentido para seguir vivindo, para sobrelevar esa situación, saberemos como facelo. En este caso, o que atopa toda esta xente para sair adiante é o amor. Na Iria sale adiante por amor aos seus fillos e ese amor platónico idealizado a Ricardo. Ricardo sai adiante tamén por ese amor platónico a Nailia. Antón sai adiante por ese amor que ten a Xaime. Candela polo amor aos seus fillos. Simple que por non ten nin nome, é simple. O único que ten son uns libros, pois hai adiante por ese amor, os libros e o coñecemento. Por eso, para min, esta é unha obra esperanzadora, positiva, de amor, de... Xa se pensaba o mesmo. Sí, a ver, pensaba que o que diz do amor, estou completamente de acordo contigo, porque o fin, eu ademais dixo na Iria a unha das fillas, que é moi rebelde, Xulia máis rebelde, pois sempre que está recriminando que é cobarde, que non dá o paso, que non se enfronta ao marido, ni a xente. Entón, bueno, há un momento que lle di que realmente o que importa nesta vida é o amor que das ao que requires, porque todo o resto é superfluo. O único que queda de verdade é iso, é o cariño da xente, é o cariño da xente, é a verdade. Entón, claro, eso non é, pois, moitas das cousas que vi na Iria. Ai, por certo, me esqueci de contestar antes unha pregunta. Non se oye. O de na Iria, é verdade. Decía que hai anos que non rematei, pero bueno, isto como é todo improvisado. Nada, eu hai 20 anos que empecé a escribir na Iria e 20 anos despois decidí escribirla. Que pasa? Que hai 20 anos eu atopábame pois no lugar casi, eu estaba máis próxima ás fillos, porque aquela tiñan sobre 40 anos, máis ou menos, e eu estaba pois, a pena de sacar adiante o negocio, de conciliar a vida familiar, de esa culpabilidade que temos as mulleres, as mães, de que as mães, de que non pasamos tempo co fillo. Entón, dome conta que non era o momento de escribir, que agora, 20 anos despois, non mo dicir a idade, estou máis no lugar de Lía. Non son avó, porque o meu fillo non quere, pero son cuidadora,
estou nun punto que claro, empatizo moito con María. Eu creo que todos, este era o momento de escribir, porque había unha parte que me iba a perder, que non era capaz de profundizar, e agora, pois sí, e isto non sei a tudiña, porque la prima non se causa, Pero quedou perfecto. non me la veo como la mental. Temos aquí Nada, seguindo un poquinho con aspectos máis formales, unha cousa que sí, isto chama, aos que somos da zona, chamanos moito a atención, que introduces un vocabulario moi local, que introducelo ademais con todo o sentido, pero penso que palabras como ceibar, levar as paras aos corpos, gabela, tornar a auga, carambelo, calduda, o acubillo, o cauquizo, ferandrán, escornarse, abouxamos, isto sabe moi pouca xente, o de abouxar. Se salides por aí fora, o de abouxar, verdade, chama moita, verdade, chama moita atención. Entonces, no verbo, dar chamecos, apericido, estorlegar. Bueno, me tiño aquí o de chuliñas churas, que aquí sí que... Pero quitar barazos, maite barazos, que comentábamos onte, e eso, eu criei con esas palabras. Eu criei sacando barazos e desatando barazos. Entonces, palla perra, bulleiro, chacarrachá, esborrallar, engaracruzados, isto é, bueno, total, mas ahora veñemos o antroido, isto é que dicir, o antroido, porque vivamos propiamente, a recacha, a regaña, a limpar, todas estas palabras creo que teñen un valor evocador, reminiscente, como a vida de unha flor, que ese exactamente é un outro. E poderíamos distinguirlo entre mil. Eu creo que é o que lle dá valor tamén a esta obra, que é unha obra da nosa terra, pero da nosa terra e aquí. É dicir, esta muller ten raíces, e raíces, como dicía o outro, raíces moi profundas. Entonces, e a hora de concebir esta obra, aparte do que dixemos sobre esa mensaxe de amor, esperanzadora, no plano formal, isto eres consciente, claro, sabes, sabes así, e buscabas algún efecto concreto. Bueno, o efecto de seguir conectada ás miñas raíces. Eu non vou falar con a xente da costa. A ver, hai que utilizar o galego normativo, lógicamente hai palabras que teño que buscar no diccionario porque non sei, na Real Academia Galega. Pero, claro, sigo conectada a miña xente, e a miña xente torpede, é moi forte, son todas esas palabras. Hai unha palabra que sempre insisten en cambiar, que é quingueiro. Olvidei, Insisten en cambiar quingueiro, pero é unha palabra que usamos. Non sei, porque a que me poñen entrecomillado, non? Pero que me deixen quingueiro. Claro, que quero reivindico o meu. Pois teño que dicirche que esta selección non me fixen eu. Esta selección fixo unha coñecida miña, Fátima Núñez, que convivo a veces, e que hoxe non pudo vir. Ela chamoulle a atención estas palabras todas. Curiosamente, ela é da montaña de frente a Torre. Entonces, creo que o galego é rico por esta inmensa variedade que temos. Rescatar, recuperar esta variedade, pois é o que lle dá sentido a esta lingua e a esta cultura, penso. Entonces, a labor de Gloria aí penso que é importante. Libro que nos escrita é Orense. Libro que nos escrita é Orense. Pois nada, tenemos esas así compartidas. Bueno. Lo que fundaría, aparte de esas historias, pues enriba da mesa temas controvertidos. Moitos deles, pues, de candente actualidade. Por exemplo, pues enriba da mesa o tema do
estigma das enfermedades mentais. Temos o caso da pobre María, que o que tiña era esquizofrenia, pero na súa época considerábana tola, borracha e puta. Temos o caso xa máis na actualidade de Mariola, que ten trastorno bipolar, pero ainda así é como un ser hetero. A miña pregunta é, ten algo que ver o teu traballo nun hospital con o Meixo Duro, con que saques, por exemplo, este tipo de algas? Igual, estive un ano traballando en psiquiatría, entón, claro, ali ves absolutamente todo tipo de casos, sempre moi noviña, máis duro, creo que... Pero, bueno, o que decías tú, ti, nas aldeas sempre había unha tola, creo tamén, en todas as aldeas, unha loquita, non? E daquela non se diagnosticaba, non se podían diagnósticos, entón, que eran tolas por riba. Esta muller, pues claro, estaba desamparada, non tiña ninguén que a protexera, que se pode esperar iso. A vida dela foi moi dura e Ricardo, por suposto, o fillo, pois padeceu todo tipo de tamén está estigmatizado, claro que sí. A ver, eu creo que o tema da saúde mental é un tema que agora, por sorte, o da saúde mental, que é un tema moi complicado e agora pois estáse visibilizando e bueno, na medida de a cierta medida tratando con certa normalidade, pero bueno, queda moito camiño, igual que outros moitos, igual que a emigración, igual que outros moitos temas. Sí. Outro tema que quería sacar é o tema da emigración. Ti falas da emigración, ademais das dúas oleadas importantes que houve na emigración galega, a primeira América, vai Ricardo a América e vai en concreto a Venezuela, a segunda, cando vai en Gairía, máis o seu home, máis logo despois a prima, a Europa, neste caso a Suiza. Pero realmente o que me chama a atención é por o feito de que escollas Venezuela como o destino de Ricardo. Por que me chama a atención? Porque, bueno, en primeiro lugar, nas primeiras oleadas iba a ser fundamentalmente, por exemplo, a Cuba, iba a ser tamén a Argentina, ademais, non era, digamos, Venezuela o lugar. E resulta que el vai a Venezuela, pensando que na actualidade, se nos miramos o número de inmigrantes que temos aquí en Galicia, veremos que a maior parte dos inmigrantes son portugueses, seguidos a continuación por venezolanos. Entón, a miña pregunta é, isto está feito a posta, é unha maneira de facer, de dicirnos, mirade, primeiro, fomos nos alá, ahora veñen, nunca debemos esquecer que somos un pobo de inmigrantes. E ademais, neste momento, que penso que é tan necesario, cando parece que a culpa de todos os males teñen as persoas de fora, que o único que pretenden facer é ter un futuro mellor, como fixemos nós. Entón, a ver se isto está escollido. De todos os xeitos, Ricardo vai un poquinho máis tarde, vai entre a primeira e a segunda, é dicir, vai un pouco antes que na guía, que non recordo que día, nos anos 60, ele vai un poquinho antes, nos anos 50, porque eles en Venezuela non foi especialmente intencionado, sei que está aí, hai un número importantísimo de migrantes que están chegando, pero Venezuela que realmente todos coñezo xente de Venezuela, entón pareceme o que distingue, por suposto, os galegos, saber que aquí non ten familia que emigraron primeiro a Cuba, a Argentina e despois a Alemania, no? O meu pai foi emigrante, mi nai emigraron a Alemania. En todas as aldeas a xente marchou, emigraban dentro de España, pues, a Asturias, a as Minas, a Barcelona, a todas partes. É dicir, isto está no noso ADN. Entón, como non vamos a entender a xente que chega? Ademais, Ricardo chega sin nada, o sea, nada, sin nada, a aventura.
como non vamos a entender a xente que chega? Por suposto que sí, iso está por descontado. Claro que sí, pero que podemos empatizar con a situación. Mira, de feito, non sei, chegoume moi fondo, este é un anaque moi pequeniño, da viaxe de Ricardo. Ricardo, o pobre, o melandrán, o tatexo, o desdentado, o do que debo dir, o mundo servía e que ademais non tiña nada. Bueno, pois, vio o narrador. Cruzou o mar, un mar inmenso, onde enterrou moitas noites e moitos días de friaxe, de temores e de desprezos, por ser aínda menos que nada, porque el, Ricardo, marchou nun barco feito de soños, abouxados e fedores rancios. O seu corpo convertido nun novelo para ocupar menos, tamén aquí. Loitou por amortecer o mareo, que ven e van, desaparece e de novo sorprende máis fero que nunca para interromper unha soneca. E ten medo, un medo quizás diferente, que sabe a vómito masticado. Agora, só ten unha dureza semellante a un mal na boca do estómago. Isto resume perfectamente o sentimento de esas persoas que se ian sen nada, sen coñecementos, que non sabían por que se iban a topar, que ian nunhas situacións, pois, bueno, fixámonos, o seu corpo convertido nun novelo para ocupar o menos espazo posible. Entón, na verdade é que como veume este arranco máis, sí, como veume máis profundo. Na verdade é que sí. Bueno, outra cuestión que pois tamén poner a la mesa, e que tamén é unha cuestión un tanto polémica, é o tema da sexualidade e dos distintos tipos de sexualidade. Aparece a homosexualidade masculina e femenina, por exemplo, temos o caso de Antón Saime, temos o caso de Simple, temos formas, digamos, non convencionais de sexualidade, co tema de Sara. Temos tamén plantexas o tema, un tema que prácticamente é tabú, o tema da sexualidade na terceira idade, o que non se lle dá visibilidade. Isto xurdiu así, sen máis na obra, ou fixéchelo precisamente por darlle visibilidade a isto? No, é que a mí de verdade que me sorprende que a xente se sorprenda. Quero dicir, o sexo forma parte da vida en todas as súas formas, en todas son respetables, excepto a que non é consensual, claro está, porque é imposta. Entón, chama a atención porque outro día en Pontevedra, no Cultural, a periodista, fixe unha pregunta semillante, non? Fíxome que trataba tema sexual de unha maneira que non é, hoxe en día que non, ningún xe día é algo habitual, non? Falar da identificación sexual, pero para mí todo iso é natural, o sexo é natural, en todas as súas formas, quero dicir, é o que sí comprendo que hai escenas porque claro, o sexo non sempre é amable, agradable, doce, delicado, non, a veces non é así. Entón, o que sí entendo é que haxa escenas que a xente lle provoque incluso malestar ou repulsión, porque hai escenas, incluso unha violación, escenas moi fortes, pero non o escandalizarse, non sei se me explico. Eu entendo que provoca unha reacción da xente, é necesaria a reacción, ou que sean negativas, son necesarias, quer decir que desperte emoción, pero que a xente se sorprenda que fale da insatisfacción sexual. A ver, eso é algo normal ou outros tipos de sexualidade ou da homosexualidade. Eu creo que non foi por meditar, simplemente cando construo un personaxe, pois me vai levando. Eu, cando empezo a escribir un personaxe, non sei se me vas creer, pero non sei o que vai correr. É como que o personaxe. Sí que xa creo. É que é verdade, me vai pedindo, e me vai pedindo, en este caso, nunca penso, vamos, ou adaptar o tema da insatisfacción sexual. No, a ver, se estás casado naquela época, se
si non hai unha boa relación de parella, etc., si a outra persona non está pendente de ti, pois vai ser un sexo malo. Entón, iso tense que repetir, non vai ser algo maravilloso, unha relación nefasta entre unha parella. Entón, non é nada que evitar, é natural, é absolutamente natural. No caso de Sara, claro, o caso de Sara é un caso moi especial, non vou falar moito porque No. Que le acabo. Eso, sí, que lea cada hora. Está moi interesante. Ben, bueno, é increíble a todo isto que en 184 páxinas se traten tantos temas, tamén tratados e ademais con profundidade que se abordan hoxe. Outros temas que tratas o tema do humor polos libros, bueno, cual evidente. Tratas o tema dos abusos a menores no entorno familiar, un tema delicadísimo, o que lle pasa a Candela con Xenaro. Tratas tamén o tema da manipulación e o maltrato psicolóxico tamén. Tratas, como dixeches tamén antes, bueno, ahora mesmo estás nesa situación, o problema, o tema dos coidadores, en coido coidador. Pero, bueno, desde a todos estes temas, eu vouche facer unha pregunta que non ten que ver con estos. Tratas tamén o tema da sabedoría popular. E desto, quero che preguntar. No libro recorres moito a refráns, e además refráns moi simpáticos, como por exemplo, prometer, acameter, e despois de metido, nada do prometido. Recurres tamén a coñecementos, o sea, non só a refráns, a coñecementos, pois como o mundo para facer caldo, coñecementos tamén que salvan vidas. Todo isto tamén é unha especie de reivindicación da nosa sabedoría, porque durante moito tempo a sabedoría, o saber, era o oficial en castelán e ademais son os libros. Claro, o que era a nosa cultura, a cultura oral, toda esta sabedoría tan importante que ademais transmitíase en galego, resulta que eran ignorantes. E de feito, a Nailía, o seu home nun momento, porque parece que sabe un pouco máis que ela, pensa el, chamalle burra ata do pau, cando realmente a inteligente, a sabia, a que ten a sabedoría, esa natural, é Nailía. Entón, a miña pregunta é, intentas tamén reivindicar ese tipo de saber? É muito tempo. A ver, eu quero unha cousa que amas. Claro. Porque a miña nai ten un refrán para todo. Ten un refrán para todas as cousas. E senón, como di aí, senón inventas. Entón, eu, a ver, vestirme con eso. A miña nai, a miña tía, a familia, ten un refrán para todo. Entón, claro, unha vez que escribes o que tratas é de reflectir as cousas, o teu día a día, a tua vida, o que leva tempo. E isto, claro, a ver, esa señora está aí, sabe, todos os grandes do mundo a máis, unha cousa loca. O mesmo lle pasa a miña nai, Claro. O meu home que está aquí sacando fotos sempre me di que nos temos que apuntar. Sí. Xa quería che facer agora. Podemos estar moito tempo, sí, pero non se trata de cansar, merece a pena ler este libro. E vou vos poñer un exemplo de como esta muller que fai en cuatro liñas, pois en 4 páxinas, fai unha descripción dun ambiente e fai subir de tal maneira que se queda aí grabado. Poño, por exemplo, a mudanza mariana. Non vos vou dar máis datos, pero en 4 páxinas a vida desa persona é como a evolución que acaba sendo algo completamente distinto. É realmente apabullante como con tan poucos datos nos fai vivir. É visualizar. Ahora que estamos na cultura da imaxe, é que lo que fai con moitos personaxes que vos está vendo. Estamos directamente, sin esforzo ningún. O que vos dixen antes, que é que lo meu, son moi lento ler, pero o libro para coller que ler o seguinte. Entendelo perfectamente por esa forza que ten. E despois, que non hai que estar
seguido buscando palabras raras no diccionario. Mira, vou collendo calor, vou contar unha cousa. Hai un libro, que non me leve de texto no seu caso, hai un libro que vai por 27 ou 28 edicións, moi famoso, 700 ou 800 páginas. Moi ben. Entonces, eu sorprendeme moito que un personaxe que perdeu todo, pai de familia, que tuvo que escapar cando iban a asesinar a él, iban a asesinar a familia, e tuvo que escapar, estamos na guerra civil, tuvo que escapar, e vai ferido, saliu do hospital, vai, aquilo non hai onde coller. Chega nun barco de Barcelona a Valencia, na España republicana, que estaba a punto de ser ocupada polo bando nacional, e chega a Valencia e dice que o chaval este que iba a aproveitar o día para ver a cidade de Valencia, para disfrutar dos seus famosos monumentos, do seu mercado, deso e do outro. Eu quedei os ollos así como platos, pero iso, esa incoherencia narrativa non ten moito sentido aquí. Dice, señor, non pode estar pendiente de admirar nada con todo o que ten encima. Bueno, pois eso en Nailía en Números de Mar non pasa. Que quere dicir? Temos unha coherencia narrativa. Este personaxe de que vos falei, veredes que está perfectamente e ten un papel importante na obra. Importantísimo. Entonces, eu creo que iso que lle dá valor ás grandes novelas. Que despois tú volves a ler e dices, ai, mira, e lela con gusto. Pasoume a mí que non me podo estender máis, pero tuve que ir para buscar un dato a Gómez de Val, e cando me di conta, xa lela 15 ou 20 páxinas sin darme conta. Por qué? Porque facíame rememorar o que vivira lendo e buscaba outra vez novas cousas que me traía a mente, a volver a ler. Unha obra que xa li. Quero despedirme de vos, de Lori, que non sei se fixo ben traerme aquí hoxe. Con esta, dándoos a miña sincera opinión desta obra. Se me permitides, despois de ler Nailía, vexo unha ninguileira de historias, de coraxe, de mulleres, pero tamén de homens, que diante das penurias da vida, das injustizas, do mal amor, das separacións, a distancia, son capaces de sobrepoñerse, rachar un pasado que ameaza con destruílos por dentro. Son capaces de liberarse, eso é, recuperar o máis verdadeiro de si mesmos, o que realmente somos. Por tanto, este é o único camiño para atopar un recuncho de felicidade. Nailía é unha obra, é unha verdadeira historia de liberación de persoas que queren traspasar os límites dunhas follas de papel impreso para converterse en regatos de augas limpas, en sombras de castiñeiros, risas das amigas e gorros de follas verdes. Gracias pola vosa atención e nada. Para rematar, como tanto Can como máis eu somos moi curiosos, queremos facernos unha pregunta. Que pasou con el Oviedo e por outra banda? Que deu pai o fillo de Gana? Ou iso vai sair noutro libro? Non, pero non te podo dicir eso, porque a ver, se a Gana non lle conta a Nailía que é a súa avó, Claro, como se vou contar eu así? É o libro directo, está un sitio maravilloso, donde non ten limitacións físicas, non ten limitacións mentales, ten un tipo, entón está en un sitio especial, maravilloso, e é feliz. É feliz. Bueno, eu tamén quero dar as grazas aos dous. A verdade é que a historia, aos tres unimos unha novela, unimos os Nomes de Val. Eu con Xan había pois case 40 anos que non nos víamos, ni sabíamos un do outro, e un día tocou a miña irmá Nieves, e lle dixo que eu escribira unha novela, e eu creo que agora mercaches por pura obligación, dixeches vale un día outra máis, por, bueno, gustoulle, seguimos en contacto. E esta chica, tan maja, na feira do libro hai 2 anos, veu con os Nomes de Val, eu non coñecía de nada, veo todo sorprente, e pediume un dedicatorio porque lle encantara a novela, e seguimos en contacto. E, cando
cando lle dixen aos dous que quería teros así comigo, dixeron que sí, sin ler a novela. Imagínate defender unha novela que igual non se gusta, co cual teño que agradecer o infinito aos dous. Moitas grazas a todos, de verdad. Eu só quero engadir unha cousiña que o que máis me costou desta novela, é verdad, eu me gusta os personaxes e todo eso, o que máis me gusta, a psicología dos personaxes, se sale de natural de todo, o que máis me costou foi atopar o ton de guía, porque non quería que falase dende o resentimento, o odio, o rancor, a cosa negativas. Quería xa que estuvera en un punto de sosego, que falara desde a calma, desde a distancia. Non sei se o conseguín, se os colestes, pois me diredes, nada. Moitas gracias por ir aquí, con este día, nada, moi feliz, de verdade. Gracias. Compañeiro de traballo e amigo de moitos anos xa, e a todos vos por estar aquí. Non sei se vos queredes facer alguna pregunta a Loli, neste momento. Preguntas? Se non hai preguntas, de verdade, ler o libro que non vos ides a repetir. Que vos mereces. Gracias.